Son imaxes de arranxos en vivendas para facelas máis habitables. É parte da estrategia para a integración do colectivo xitano da provincia, porque acceder a unha vivenda digna é un dos principais retos. É un dos principais problemas que presenta o colectivo. Ademais, dende a asociación creemos que a vivenda é unha condición esencial para a integración de calquera persoa. A Deputación financia o programa de rehabilitación de vivendas que beneficiou este ano a oito familias xitanas de Lugo. Non é solo a repercusión directa de ter unha casa xa arreglada para vivir con dignidade, sino que efectivamente lle sube a propia autoestima, a poboación xitana, que, que o bueno, que objetivo final é integrala entre todos nós. Temos contratado un monitor de albañilería que se encarga de levar a cabo as, as reformas nas vivendas, as familias aportan os materiais, para o cal selle asesora desde aquí, desde a asociación, tamén na, na compra e na consecución de materiais usados tamén. Este programa completa o de erradicación do chabolismo que desenvolve o Concello de Lugo con esos pisos de erradicación 15 que temos ao longo da de toda a, a cidade e conseguir pois, pues, os mesmos fines que les pretenden que toda a poboación do colectivo eh, xitano pois, pues, se integre efectivamente na, na sociedade actual. Entendemos que para estas familias bueno, pois pues, é un proceso un pouco complicado salir do que o carqueixo e meterse no que é a, a cidade. entonces. Ademais da rehabilitación, é un proceso un pouco de acompañamento. Unha vinda en propiedade, un piso de protección oficial, e reformé un baño, y un pasillo e unha habitación. Bueno, non dio tempo a máis. Esperamos que este proxecto siga adelante porque pois pues un proxecto moi bueno para, bueno para saber o que é o valor dunha vivienda, para cuidar a vivienda. O programa de rehabilitación leva beneficiado a 51 a familias da provincia. A asociación traballa en total con 250 familias coa colaboración da Deputación e o Concello.